Xavier Vence, moi boa noite. Hola, moi boa noite. Portavoz nacional do Bloque Nacionalista Galego. Para comenzar, se tivera que aplicar un adxetivo aos resultados do Bloque do pasado día 24, cal sería? Pois agridoce. Que ten de agrio e que ten de doce? Bueno, tuvo resultados positivos en términos de millora de posicións en poder municipal, tanto consolidando, que era un dos obxectivos que tiñamos, consolidando o número de alcaldías gobernadas polo BNG e aumentando o número de alcaldías, e por outro lado, consolidando tamén unha presencia no conxunto do territorio. E o máis agrio pois, foi o resultado nalgúnas das cidades. Algúnas tuvemos resultados moi bons, fantásticos en Pontevedra. Tuvemos resultados que están dentro dos parámetros da normalidade porque mantivemos os votos en Lugo e en Ferrol, e en cambio tuvemos resultados pois, máis decepcionantes en outras cidades. É menos influinte hoxe o Bloque que hai 10 anos? Depende como se mire, eu creo que non hai ningún termómetro para medir a influencia, non? O que é certo é que desde hai 10 anos o panorama político galego mudou sustancialmente e nós estamos formando parte dese panorama mudado, non? En términos de poder municipal, por exemplo, que é o que temos agora á vista, pois o que sí é certo é que o BNG vai ter a oportunidade de gobernar un bon número de concellos e vai ter a oportunidade, se finalmente se chega a un pacto con outras forzas, para participar no goberno de 3 deputacións, non? Que era unha situación que non se daba tamén desde hai moito tempo, non? Entón, nese sentido, pois hai unha influencia importante, eu creo que sigue sendo unha forza importante na sociedade galega, seguimos sendo a terceira forza política do país. O que ocorre é que, bueno, hai 10 anos estábamos no goberno da Xunta de Galiza, non? E neste momento non estamos nesa posición, non? E con menos respaldo electoral. Agás Pontevedra, que lle pasa ao Bloque nas cidades? Pois creo que ali onde tivemos oportunidade de gobernar un tempo e de consolidar o proxecto desde unha posición maioritaria no goberno, eu creo que, ao final, o proxecto do Bloque é ben valorado pola ciudadanía, como é o caso de Pontevedra, onde se conseguiron realmente resultados espectaculares porque se transformou a cidade e hoxe é unha referencia, un modelo de cidade non só en Galiza, senón por Europa adiante, non? Ali onde tivemos experiencias de goberno como socio minoritario, eu creo que eso, ao final, pasou unha dura factura ao BNG. Pero sigue valendo esa análise? Sigue valendo, tendo en conta que está acontecendo? Pasaron máis cousas, obviamente, hoxe no panorama político pasaron moitas máis cousas, Están ademais como diso. aplicando a mesma receita que aplicaban antes de que apareceran estes novos movimentos políticos. Eu creo que hai un panorama político novo, donde a ciudadanía está buscando tamén novas formas de expresión da súa vontade de transformar e de participar na vida política, e, bueno, hai fenómenos novos que poden ser eventualmente fenómenos coxunturales dun momento dado, ou poden ser algo que anuncian unha forma de participar na vida política diferente, e que as forzas políticas que queremos ser voces de todas esas vontades de transformación tenemos que ver a forma de conectar con eles de outra maneira. Iso no BNG temos a vontade desde hai un tempo, desde logo, de conectar con toda esa pulsión de transformación e de ruptura cos moldes tradicionales de participación política con toda esa xente. Pero, bueno, eu creo que iso require aínda un tempo. Estamos falando de momentos políticos novos, acaba de decirlo dun xeito parecido. Está comprendendo o Bloque as claves deste tempo novo? Eu creo que comprendendo, sí. Outra cousa é que sexamos capaces de poñer en marcha os procesos que permitan que a ciudadanía, esa xente nova, esa xente que quere transformar participando na vida colectiva, vexa ao BNG como interlocutor apropiado neste momento. Pero eu creo que o BNG temos claro de que hai unha dinámica nova na ciudadanía, hai unha vontade
de participar e de, digamos, rompendo quizá os moldes tradicionales, as fórmulas políticas e os partidos ao uso, está claro que para unha parte desa ciudadanía rebelde que quere transformar as cousas non lle valen, e nós temos claro que hai que abrirse a novas formas de participación. Desde logo nós puxemos en marcha nestes últimos tempos as asambleas abertas, que ali onde fomos capaces que funcionaran ben, porque non o conseguimos, hai que recoñecelo, non o conseguimos en todos os sitios, pero ali onde conseguimos que funcionaran adecuadamente, desde logo, eso plasmouse na incorporación de moita xente, de xente nova, e tamén se manifestou nos resultados. Onde non fomos capaces de facelo foi xusto onde os resultados foron. Onde o mellor había alguén que competía directamente con vostedes. Hai novos competidores nese sentido na escena política. Os malos resultados do Bloque son precisamente naqueles lugares nos que tiñan competidores. Efectivamente, consolídase en territorios que son históricos do Bloque nos que non había ese tipo de competidores. Eu creo que hai ese factor, hai outros factores que eu creo que explican seguramente tamén a emerxencia neste momento de forzas que teñen un apoio electoral cando menos momentáneo moi forte, e é ali onde había unha consciencia moi amplia na ciudadanía de que había que sacar de diante ao Partido Popular, e iso refírome, por exemplo, á cidade da Coruña, de Santiago e de Ferrol, e donde moita xente percibía que as forzas que estaban con representación municipal, polo que fora, neste momento non garantizaban totalmente ese proceso, e entón eu creo que conxunturalmente unha parte do electorado decidiu apostar por algo que de algún xeito foi capaz de crear a expectativa de que podían ser quende. Imos facer un pequeno repaso polos apoios electorais do Bloque, como foron mudando, imos mezclar un pouco eleccións, xa sei que non é o máis ortodoxo posible, pero para ver un pouco, bueno, como foi o papel que foi representando o Bloque dende aquela fundación xalonxana no ano 82, naquela famosa Asamblea de Riazor. Marina Cabegato vai nos acompañar esta viaxe. Adiante, Marina. Que empieza, Fernanda, en 1985, cuando el BNG entró por primera vez en el Parlamento de Galicia, consiguió un escaño y su representante fue José Manuel Beiras. A partir de ahí el partido fue creciendo, 5 escaños en el año 89 y 13 en el 93. En las autonómicas de 1997, el Bloque se convirtió en la segunda fuerza política gallega por delante del PSDG, con el 25% de los apoyos y 18 escaños en el Parlamento. Fue de hecho solo 2 años más tarde que el Bloque, en una candidatura en solitario, llegó a conseguir un eurodiputado, Camilo Nogueira, y siguieron los récords. También en el año 2000, en las generales, alcanzaron 3 diputados en el Congreso de los Diputados en Madrid. Sin embargo, parece que ese era su techo, porque en el año 2001 empató con el PSDG y empezó la crisis del partido. Bajan los escaños y el Bloque se queda sin representación en las siguientes elecciones europeas. Pero pese a seguir bajando en número de escaños en el Parlamento aquí en Galicia, la pérdida de la mayoría absoluta de Fraga permitió la entrada del BNG en un gobierno de coalición presidido por Touriño y con Anxo Quintana en la vicepresidencia. Tras 4 años de gestión, la posibilidad de reeditar ese gobierno bipartito se perdió cuando el PP recuperó la mayoría absoluta con Alberto Núñez Feijóo. A partir de ahí, el Bloque sigue cayendo, primero con las decisiones de los hermandiños y de Izquierda Nacionalista, luego con la formación de AGE y últimamente con las mareas. En las últimas autonómicas, el BNG fue la 4ª fuerza aquí en Galicia, y en las últimas europeas se presentó con Bildu y consiguió un escaño, eso sí, compartido. Acabamos en estas municipales, donde el Bloque perdió 72.000 votos y 100 concejales, aunque sí es cierto que mantuvo alcaldías importantes como Pontevedra, Carballo o Allariz. Fernanda. 72.000 votos menos que hai 4 anos, de elección municipal a elección municipal. Señor Vence, non é unha cifra demasiado importante como para manifestar unha certa complacencia, como siguen manifestando? No, complacencia en absoluto, non hai complacencia ninguna. O que ocorre é que hai unha realidade que permite explicar razonablemente o que pasou. Quer dizer, desde o 2011 houbo, como moi ben poñedes de manifesto en múltiples ocasións, houbo unha crise, unha serie de decisións dentro do nacionalismo que deron lugar á aparición dos irmandiños e a nova. Parece que esas decisións comprenderon mellor o que iba a acontecer con carácter inmediato, tendo en conta o que despois pasou. Non o teño tan claro, porque o que si é certo, non o teño tan claro que o comprenderan. Outra cousa é que coincide despois no tempo que hai unha serie de fenómenos que dan lugar a que haxa resultados electorales. Pero non relaciona unha cousa ca outra? Non necesariamente dos escindidos. Eu creo que o Compromiso por Galicia, que se presentou a estas eleccións municipales, ten 41 concelleiros,
17.000 votos, polo Sí, tanto, pero un non resultado realmente Podemos falar decepcionante. dos outros escindidos. E os outros escindidos, cando un mira os resultados en términos electorales, pois teñen neste momento ao redor de 100 concelleiros. Nós temos 368 concelleiros. Polo tanto, o que quero dicir, e sumando seguramente aí neso cousas que son heteroxéneas. Polo tanto, cada cousa no seu sitio. Eu creo que hai un resultado que é negativo para o conxunto do nacionalismo como consecuencia desas escisións, pero que nadie pode decir que fora exitoso ningunha das escisións saídas do BNG. Desde logo non hai organización hoxe no ámbito do nacionalismo máis potente que a do BNG, certo, e en términos de votos no conxunto tamén está bastante por riba do que é o resultado de calquera delas, non? Bueno, iso non é ningunha satisfacción, é dicir, que outros estén peor en votos do que está o BNG non é algo que nos reconforte. O que quere dicir é que non é certa lectura que hai de que, digamos, que o proxecto do BNG se afundiu ou se afunde e que outros nadan na ambulancia, como decía aquela película. Imos poñer nomes concretos, porque estamos falando dos outros, dos daqui, dos dali. Non acaba de recoñecer, o di que non lle concede un éxito de conexión ca cidadanía a través das eleccións de parte da xente que marchou do bloque. Beiras, non acertou na diagnose do que estaba a punto de acontecer? Pois, desde logo, eu creo que non. Eu creo que non acertou na diagnose e o que sí, en todo caso, non acertou é na resposta si do que se trataba era de crear un proxecto político nacionalista de futuro para o país. Hoxe pode ter uns resultados máis ou menos exitosos. Algúnas das iniciativas que logo se apropian todos delas, porque parece que son de Podemos, cando ven Podemos dice estos son nosas, cando ven a Izquierda Unida e dice estas son nosas, cando ven a Nova e dicen son nosas. Son moitos a repartir o mismo éxito, non? Con lo cual, hai que ser un pouquiño, digamos, realistas na valoración. Eu creo que, desde logo, sinceramente, non vexo un número de concelleiros importantes que respondan a, digamos, a marca Anova, igual que non vexo un número de concelleiros importantes que respondan á marca Izquierda Unida. O próximo Por desgracia, alcalde, a min gustaríame que houbera moitos concelleiros dese perfil e que non foran tantos concelleiros do Partido Popular ou de outras forzas políticas. Gustaríame que houbera máis dese perfil. Pero certo é que hoxe a forza, despois do Partido Popular e despois do Partido Socialista, que ten unha representación significativa e que, polo tanto, nos coloca como terceira forza política, é o BNG. Aínda que perdéramos votos desde o 2011 para cá, tamén é certo que despois de que pasou ese momento crítico para o nacionalismo e para o BNG, houbo outras eleccións que foron as autonómicas, e con respecto ás autonómicas, neste momento nós aumentamos 40.000 votos. Bueno, vamos a ver se a xente ten esa percepción tamén. Enseguida imos ir á rúa a ver que percepción ten a xente do que o bloque, pero seguindo co que aconteceu o pasado 24 de maio. O vindeiro alcalde de Compostela, Martiño Noriega, é nacionalista, baixo o seu punto de vista? Creo que sí. O computa como nacionalista? Sí, eu creo que sí, eu creo que sí. O bloque? Outra cousa é que poda entender que certas apostas políticas estratégicas vayan nunha dirección de non reforzar o proxecto nacionalista, pero eu, en canto persoa, e en canto, digamos, no que o coñezo, que tampouco non é unha persoa que tivera moita relación persoal históricamente, non, pero no que o coñezo e polo que lle pode escoitar, creo que sin facer moito fincapé no perfil nacionalista, porque non o fai, eu creo que como concepto de nacionalista para min é relativamente amplio, eu consideraría como unha persona. Bueno, pois centrémonos un pouco tanto en Compostela como na cidade da Coruña, dúas cidades nas que o bloque nunca tivo cerca a posibilidade de ser primeira forza. Está conmigo neste dato, non? En poucos meses conseguen este obxectivo dúas persoas, Martiño Noriega e Xulio Ferreiro, dúas persoas que estaban no bloque hai 4 anos. Eu non sei que reflexión lle merece esta realidade. Pois eu creo que non hai unha relación directa entre unha cousa e outra. Eu creo que a cuestión é que o que si foron capaces un grupo de persoas na Coruña e un grupo de persoas en Santiago de Compostela, con o apoio de algunhas organizacións
que acabamos de comentar, pois conseguiron levantar unha expectativa que tuvo boa acollida na sociedade e nos medios e que lle permitiu crear unha ilusión de que era posible con esa estrategia pois derrotar o Partido Popular nesta conxuntura. Pero non lle chama atención que os dous procederan do Bloque e que a saída dos dous coincidira con esa crise que pasa o Bloque Nacionalista Galego? Non, é que para empezar non é así, porque Martiño Noriega marchouse do 2012 nesa decisión que houbo. O caso de Xulio Ferreira completamente diferente. El non se marchou nin nese momento nin por esos motivos, marchouse a carreira xudicial no seu momento, que non sei exactamente cando foi, e cando, estando no ámbito xudicial, decide pois meterse na movida municipal, por decirlo de algún xeito, e o fai a través da Marea, pero non se marchou en ningún proceso de división nin de extinción do nacionalismo, nin con un portazo, nin con unha crítica do proxecto nacionalista. Digo simplemente que son dúas persoas de idades parecidas, de perfis sociolóxicos parecidos, digamos, que nun momento determinado entenden que o Bloque xa non representa o que les consideraban que tiña que ser unha formación política e en pouco tempo consiguen armar unha candidatura que a xente apoia mayoritariamente. Me chama a atención que non estableza ningún tipo de reflexión tendo conta de onde veñen os dous. Sí, que eu creo que, xa digo, non é tanto polo perfil desas persoas, quer dizer, eu non creo que sexa os que encabezan esas candidaturas os que sacan o resultado que sacaron. Eu creo que responde a unha mensaxe que unha parte da ciudadanía acolleu moi ben nestas circunstancias. E, afortunadamente, fixeron unhas persoas que eu creo que está ben que sexan elas as que encabezan ese proxecto. Pero nos temos alcaldes e alcaldesas do BNG dese mesmo tramo de idade que tiveron maiorías absolutas nestas eleccións presentadas como BNG. Por lo tanto, quer dizer que non vexo eu a causalidade entre esos dous fenómenos. Estamos falando, insisto, de territorios, de localidades, de municipios nos que non competían con fenómenos emerxentes como das mareas. En calquer caso, cree que a xente priorizou nestas últimas eleccións derrotar o PP o debate nacionalista? Nestas eleccións municipais creo que sí. Creo que ese foi un motivo importante para moita xente, que había efectivamente unha sensación de asfixia democrática, de fartazgo coa corrupción e de mal goberno. No caso de Santiago é absolutamente apoteósico o desgoberno de Santiago con 3 alcaldes e todos os concelleiros do Partido Popular corruptos. Había unha sensación sobre iso que, desde logo, desde o BNG ao longo desta legislatura que agora remata, houbo un traballo moi serio de oposición e de denuncia de todos esos procesos, pero polo que fora, é certo que a ciudadanía non percibiu que unha forza como BNG podía ser neste momento a que conseguira a derrota do Partido Popular. Deixeme avanzar no argumento, porque recoñece que a xente nestas eleccións priorizou derrotar o Partido Popular o debate nacionalista. E eu non sei se vostede pensa que foi o mesmo que aconteceu cando foron as eleccións galegas, se foi xustamente o que colocou na senda política alternativa galega de esquerdas e que vostedes dentro do Bloque non comprenderon, entón, ou non quixeron entrar nesa dinámica? Eu creo que son procesos completamente diferentes e en momentos diferentes. Eu creo que non son comparables. Pero non había ese debate, entón? Por que non entraron vostedes en AGE? Porque o BNG ten un proxecto político e un proxecto político nacionalista e ten un proxecto que nese momento se consideraba que merecía a pena presentalo á ciudadanía, igual que seguimos pensando agora, e digamos, o proceso que abriron outros é un proceso lexítimo e que tuvo o resultado que tuvo, un bon resultado naquele momento. Outra cousa é a evolución e a valoración da evolución posterior de todo iso, e se iso acaba sendo un proxecto ou acaba sendo pouca cousa, se iso realmente é algo con futuro ou foi simplemente un calentón electoral que ten a duración dunha legislatura, vamos ver, non? Pero non relaciona AGE cas mareas? Sí, pero non só. Eu creo que as mareas son algo máis algo diferente, construído algunha delas de xeito diferente e, ademais, para un proceso político diferente ao das autonómicas. É un proceso local, cunha dinámica asamblearia diferente. No caso concreto da Coruña, a de Santiago posiblemente se pareza máis á experiencia de AGE. Decía que no seu momento consideraron que non tiñan que entrar nese proxecto que se chamou AGE, que teñan o seu propio proxecto político.
siguen nesta liña, quero dicir, esas dúbidas que tiñan entón, xa desapareceron de cara ás eleccións xerais que se van celebrar a final de ano, vanse integrar, pregunto así abertamente, vanse integrar na Marea Galega? Bueno, non sei se hai unha Marea Galega. No caso de que haxa unha Marea Galega. Nos o que estamos formulando e está neste momento a organización e as asambleas abertas entrando nun debate para ver como abordamos e con que fórmula nos presentamos ás eleccións xerais, e nos de partida, ás pensas do que resulte dese debate nas asambleas abertas, de partida nos formulamos a necesidade dunha candidatura de amplio espectro, dunha candidatura que poda englobar a todo o nacionalismo do país para conseguir que en Madrid haxa un grupo parlamentar propio, galego, que teña a Galiza como prioridade a defensa dos intereses de Galiza. Pero se nese movimento está Esquerda Unida, por exemplo, non entrarán porque foi o problema que houbo nas eleccións galegas. Nesta vez tamén vai ser imprescindible que non este Esquerda Unida, ou non? Ou xa vale que este Esquerda Unida tamén? Para lanzar esta proposta nos facemos unha aposta importante, e é que nós, por de pronto, renunciamos a siglas do BNG para concurrir nunha candidatura de amplio espectro. Pero sin condicións, independentemente de quen forme parte desa candidatura de amplio espectro, porque antes tiñan condicións, non podía haber nesa candidatura xente de obediencia estatal, digamos. Nos, o que creemos que é importante é definir os obxectivos políticos desa candidatura. Sí, pero insisto, non importan as siglas. Se os obxectivos son compartidos, non importan as siglas. Sempre cando se acepten os obxectivos políticos e os principios mínimos para formular esa candidatura, pois quen os acepte, os acepta, non? A cuestión é que está claro que é unha candidatura que ten que ter uns obxectivos claros. Primeiro, de defensa de país, de ir a Madrid para conformar un grupo parlamentar propio, non subordinado a outros grupos parlamentares, unha candidatura que se comprometa a defender os intereses inmediatos e estratégicos do país, intereses políticos tamén do país, é dicir, no caso de que haxa eventualmente algún tipo de redefinición do marco institucional ou de reforma constitucional que se comprometa a defender o estatus de Galicia como nación e o dereito a decidir, e por suposto, obedecendo sempre o que se decida en Galiza e só en Galiza. Entón, todos aqueles que estén dispostos a aceptar ese tipo de principios e de criterios, pois poderán entrar nesa candidatura. Pero están vostedes en condicións de poñer condicións a ese proxecto político que parece que está empezando a agromar? Nos o que estamos en condicións, obviamente, é de decidir o tipo de proxecto político no que queremos estar. Sí, efectivamente, pero... E obviamente non vamos a estar en ningún proxecto político que non respete mínimamente o que nos consideramos que son objetivos irrenunciables para Galiza e para a nación. Ainda que eso conduza a irrelevancia política. Non, é que eu creo que en Galiza hai potencial... No Congreso dos Deputados, que ainda que desapareza a representación do bloque no Congreso. Eu estou plenamente convencido de que en Galiza hai cada vez máis xente que quere ter unha voz potente propia en Madrid para defender os intereses como país, e que non este supeditado a que sino o grupo parlamentar X se impón por disciplina votar tal ou tal cousa sobre a política agraria, sobre a pesqueira, sobre política industrial, sobre política do que sea. Eu creo que hai moita xente que quere ter unha representación galega, nidiamente galega, e para defender Galiza en Madrid, e iso é a nosa aposta principal. Entón, eu creo que vamos ter suficiente respaldo como para poder ter unha representación potente. Desde logo, nos formulámola para sumar a esa candidatura, a ese proxecto, a todas aquelas forzas galegas, todas aquelas forzas, desde logo, nacionalistas, todas aquelas forzas que estén dispostas a aceptar esos mínimos. Mesmo as non nacionalistas, insisto, porque foi o principal problema que tiveron hai 3 anos. Si aceptan estos principios mínimos, pois... Se o experimento, se me permite a expresión... A cuestión é se os aceptan. Se o experimento desa candidatura de confluencia, digamos, Marea Atlántica, Marea Galega ou como sexa, funciona, estarían dispostos a repetir a fórmula nas vindeiras eleccións galegas? Bueno, que eu creo que estáse facendo, eu creo que un certo abuso da palabra marea, porque eu creo que a marea que se acuñou na Coruña é un proceso de configuración de candidatura para un proceso de municipais que ten unhas características determinadas. Eu non vexo moi fácil como se pode conformar unha candidatura a nivel galego a través dese
proceso de participación asamblear dese tipo. Outra cousa é que eu creo que tamén nesa candidatura que se forme ten que haber un gran protagonismo da ciudadanía. Temos que ver como entre todos, pero obviamente a idea da Marea a idea da Marea, que ademais cada unha formula como quere, cando escoitas a unha persoa pois considera que a Marea é algo que suma forzas políticas ou que suma ciudadanía ou que eu creo que desde logo o de menos é o nome, o importante é a idea que hai detrás e o proxecto que hai detrás e a vontade que hai de representar a este país no Congreso de Diputados. O de menos é o nome, mesmo o nome do Bloque Nacionalista Galego? Efectivamente, algo que está neste momento en proceso de debate dentro do BNG e das Asambleas Abertas, como imos confluir, como imos participar nesa candidatura que estamos formulando de amplo espectro, pero o punto de partida que temos basicamente consensuado xa no BNG é que non facemos causa das siglas, e por eso tampouco non imos aceptar que ninguén faga causa das súas, non? Pero, polo tanto, nós estamos dispostos a poñer o noso caudal político, a nosa organización para traballar por unha candidatura galega, unha candidatura de país, e vamos a traballar coa xenerosidade que se require nese caso cando se trata de colaborar nunha candidatura na cual o nome será o que acordemos entre todos e que eu creo que é o de menos. Bueno, imos enseguida, como decía, ir á rúa, vaise enseguida tamén a vir Pablo Carballo para axudarnos a comprender, bueno, pois determinados procesos que teñen que ver co Bloque Nacionalista Galego, pero vou pedir unha primeira ronda de intervencións, empezando por Tito Fernández Prieto. Ben, pois moi boa noite. A ver, eu parto da idea de que estamos nunha situación bastante líquida, non? Líquida porque hai estructuras que parecían moi fortes que se están esvaecendo, non desaparecendo, pero si esvaecendo, hai novos actores, hai novos axentes, e ollando de atrás adiante, como se facía, perdón, o BNG eu creo que demostra unha evidente capacidade de resistencia, eu creo que iso é evidente, é dicir, desde o ano 2002 hai unha continua perda de apoios, incluída unha decisión, unha fractura, máis que unha decisión na Asamblea de Amio, pero a mí me gustaría recordar que o BNG, digamos, isto que hoxe son as mareas, foi o que fixo o BNG no ano 1999, é dicir, entrou nos gobernos das cidades, conseguiu 3 alcaldías, unha a de Vigo, na que hoxe ni siquiera ten representación, e outra a de Ferrol, entrou nos gobernos prácticamente de... E xenerou, sobre todo, que é o que me parece máis importante, non só a cuestión cuantitativa, senón que xenerou un entusiasmo que é relativamente parecido ao que eu vexo hoxe nesta cuestión do que... Perdona que te interrumpa, que xusto despois do día das eleccións fixemos unha enquisa pola rúa para ver se a xente coñecía xa o que vai ser alcalde de Compostela, un das persoas decía que Compostela Aberta conseguira, as mareas, ese xenérico, estaban conseguindo que non conseguira o Bloque a oportunidade que perdera o Bloque precisamente neses anos 90, facía esa reflexión. Ese era o fío que eu levaba, non? Eu creo que, en fin, non son o único que pensa isto, e alégrome de que seña así, non? En todas as cousas porque é algo que aconteceu. Pero o que se xoga, e se planteaba agora, o que se xoga o nacionalismo galego, representado non no BNG, porque, como ben se decía, hai máis nacionalismo galego que ese, e non ter representación en Madrid, o cal sería, digamos, retrotraernos a unha situación, en fin, descoñecida desde os anos 90, non? Nese sentido, a miña pregunta é, ten que ver con esa capacidade de resistencia, que é un valor, pero que, visto desde certo punto de vista, tamén se pode identificar como inmobilismo. E explico o que quero decir, a ver se, en fin, en que medida Xavier Vence está de acordo ou non. Eu creo que hai unha sensación neste momento de que hai cousas que están mudando, que teñen que ver co modelo, coa ideoloxía, coa forma de comportarse que se definiu na transición. En ese sentido, eu creo que hai aspectos do que ten que ver co Bloque Nacionalista Galego, como é a definición de fronte, a idea de fronte, é dicir, a idea de unidade frente a diversidade, o máis importante é estar unidos nunha sola organización, a idea de vanguarda galeguizadora, que ten que emitir un pouco, levar a boa nova polo país adiante, ou a idea de lindes estrictos non nominais, sino entre o nacionalismo do BNG e calquera outra cousa, sexa o que sexa. E eu creo que eso, de alguna forma, que está definido hai 35 ou hai 40 anos, xa antes da propia fundación do BNG, eu creo que está un pouco presente. E iso que me dá a min a pensar, e, en fin, algo decía Xavier Vence neste sentido, que eu creo que hai
hai un modelo de diálogo cunha sociedade que era inmadura hai 40 anos, pero que hoxe é unha sociedade moi madura, democráticamente madura, máis plural, máis complexa, onde as formas son variadas, e, nese sentido, a miña pregunta é, non pensa o voceiro do BNG que discutir únicamente a cuestión do nome é demasiado... pode parecer unha gran cesión, pero desde o punto de vista do que está ocurrindo é algo aparentemente irrelevante, non? É dicir, ademais do nome, que non digo que non seña poñer encima da mesa unha cousa importante, hai moitos máis elementos, non? Nesa pluralidade. Porque claro, a diferencia entre nacionalismo e non nacionalismo, entre forzas estatais e forzas non estatais, neste contexto, bueno, claro, é que estamos falando de que hai un montón de partidos novos, pequenos, de actores que non son partidos, o sea, é todo moito máis complicado, de alcaldes como o da Coruña, que el se reclamou aquí nacionalista, pero non nunha candidatura nacionalista, é dicir que o asunto é líquido, non? Sí. E ao final o que se xoga este país, e os que creen que Galicia ten que ter unha representación propia, definida, de país en Madrid, pois é como se consigue eso, non? Sí, eu creo que hoxe o panorama político e as lindes dos proxectos políticos non se trazan con tiralíneas, é máis unha realidade moito máis borrosa, non? E desde logo, eu creo que estamos nunha sociedade que efectivamente, posiblemente é máis madura en canto a naturalización coa que vive a democracia, pero non quere dicir que sexa madura en canto á escolla das súas formas de representación. Eu creo que justamente o que estamos vivindo é un período de crise do modo de representación política e a sociedade está buscando novas formas de expresión cando o modelo tradicional falla, pero non é que este maduro o novo sistema de representación. Eu non creo que o sistema de representación futuro da ciudadanía sexa o modelo Marea. Eu creo que non é eso, tampouco, quer dicir, agora estamos falando do éxito de 3 candidaturas ou de 2 candidaturas ás municipales con un éxito moi importante ou fora de Galiza, pois en Madrid ou Barcelona, pero tamén digo, ollo, aínda non empezaron a gobernar. Temos que ver se isto aguanta o test do tempo. Vamos a ver se dentro de 4 anos estas experiencias siguen sendo experiencias de referencia modélicas. Parece do Partido Popular. No. O argumento que utiliza o PP, bueno, ahora están aí a ver que fan a partir de agora. Eu creo que non é do Partido Popular. Calquera observador da realidade, que hai un fenómeno novo, unha experiencia nova, obviamente, vamos a ver se efectivamente responde ás expectativas, non? Eu creo que hai elementos de novidade que recollen e de ilusión que poden verse frustrados. O BNG vai favorecer que eso funcione ben ou vai... O BNG decidiu contribuir a que eso funcione o mellor posible e aportar a experiencia que temos nos gobernos das cidades, nos gobernos dos concellos onde gobernamos e dos fracasos que tamén houbo. Polo tanto, eu creo que, bueno, vamos ver que pasa. Ahora, eu creo que con respecto á aposta de futuro, eu creo que o importante e o significativo do que estaba formulando agora con respecto a Xerais non é que o BNG renuncie ás súas siglas para presentarse. O que quere dicir con eso é que abre un proceso de elaboración dunha candidatura mancomunada con outras forzas políticas que queiran sumarse a esa idea e coa ciudadanía, sabendo que non é conformar unha coalición ou non debe ser conformar unha coalición de sumar 4 ou 5 siglas. Pero vostedes van ser os que convidan ou os convidados nese proceso? Nós, obviamente, estamos convidando, estamos lanzando unha proposta. Estamos lanzando unha proposta. Pero esa proposta xa existiu no seu momento e o Bloque decidiu non participar nesa convocatoria. Non, esta proposta, que eu sepa hasta agora, é a primeira vez que existe. Bueno, a que vai existir agora, pero xa houbo unha mensaxe de confluencia coincidindo, insisto, cas galegas, ou non? Pero non ten nada que ver. Non ten nada que ver un proceso con outro. Nin o convite que supostamente houbo nese momento non ten nada, non existiu desta forma. Nós estamos formulando a creación dunha candidatura para un proceso electoral determinado que creemos que é moi importante, que é as Xerais de novembro, porque creemos que Galiza ten que ter voz propia na vindeira legislatura coa maior potencia posible e a poder ser con grupo parlamentar propio. Vese falando con Beiras desto?
Ai, por suposto, eu ainda falei con el outro día na entrega de premios do Pedrón de Ouro. Pero falaron de política ou do tempo? Tamén, sí. Podes saber que foi o que dixeron? Pois unha valoración de como ve cada unha o que está pasando neste Pero momento. había coincidencias? Non. Ou sí? Bueno, eu vexo a Beiras demasiado pendiente do que fai Podemos. Eu creo que neso eu non estou tan pendiente do que fai Podemos. Eu penso máis nun proxecto en clave galega e sumando forzas en Galiza máis que do que decida facer Pablo Iglesias en Madrid e da estrategia de Podemos para sustituir ao PSOE ou deixar de sustituílo. Para min non é esa guerra. A guerra é como conseguimos sumar forzas en Galiza para ter unha boa representación de Galiza no Congreso dos Deputados. Imos enseguida escoito a Miguel, a Tuco e a Dina, pero, como decíamos, hoxe fixemos unha desas enquisas que nos gusta tanto facer, sin valor demoscópico algún, pero así de xeitosa. Unha perda importante de votos, 121 concelleiros menos, e a súa desaparición de cidades como Ourense ou Vigo. BNG foi un dos grandes castigados das últimas eleccións municipais, así que saímos á rúa para preguntarlle a xente que opina dos resultados do Bloque e, sobre todo, en que fallou. Non, máis ben que surgiu, porque surgiu Noriega e realmente eu creo que a xente confía nel. Fixeron unha campaña moi floja, con poucas aparicións, pasaron moi desapercibidos, parece que se desdibuixou o Bloque nestes últimos anos. Non foi o único que perdió votos. É unha crisis xa, que despois da marcha de Beiras e tal, unha crisis que está, sabes, afondando cada vez máis. Eu non sei, teñense que replantear a súa política. Aquí sempre fan propuestas que despois non levan a cabo, esa é unha parte fundamental. É moi difícil, tal como está formado a estrutura que ten o Bloque, que algún día cheguen a gobernar aquí. Queren cousas novas, entón nós queremos un futuro mellor e vemos o que ven aquí. Eu no Bloque non o vexo. O que debería facer era perfilarse máis cara ao nacionalismo, comprometerse máis coa nación. Eu creo que ten que afondar máis no sentimento patriótico aquí dos galegos e despois tirar un xiro bastante á esquerda máis marcado. A min parecemo que non hai liderazgo, o sea, realmente, que me perdonen se me están vendo alguén, pero aí tiña que haber outra persona. E en vez de ter tanta división como teñen interna, que son demasiadas familias, igual tiñen que ter outro tipo de modelo. Pois o mellor deixarse de política pura, non? De se as súas asambleas, que tal, e baixar a realidade. Ante a situación que atravesa o BNG, facémoslles outra pregunta. Corre o Bloque o risco de desaparecer? Sí, total. Para min sí. Eu creo que o que ten que facer é o que dicía antes, é avanzar como avanza a sociedade. Hombre, yo creo que, quiero decir, como cualquier otro partido que no sea ni PP ni PSOE. Tanto como risco de desaparecer, non, porque ten varios puntos fuertes, como pode ser Pontevedra, o que era antes Allariz, tal. Pero convertirse en unha forza máis minoritaria, pode ser que sí. Non creo que desaparezca. Terá que reorganizarse, buscar uns outros camiños e buscar votos. Eu creo que sí. Se sigue nesta línea, sí. Eu espero que non. Eu creo que a variedade política é un dos pilares máis importantes da democracia. E se desaparece, eu creo que sería unha pena. Hombre, o máis conocido é Lores, non? Ni idea. E, por suposto, Lores. O sea, aquí o de Santiago é Rubén Cela. Unha pregunta trampa. Nin puñetera idea. Non conozco a ningún candidato. Non sei, o daqui, que era Martiño, que vai ser alcalde daqui, non? Pero que ese non vai do Bloque. Non é do Bloque? Foi do Bloque. Pois non sei, non lle teño nin idea. Bueno, non sei se cree que, a percepción que teñen dende o Bloque do que está acontecendo, do que están percibindo os galegos, coincide co que acaba de escoitar. Bueno, eu creo que había aí un judoka que seguramente se expresara na linguaxe do judoka nos podía dar un bo consello, non? E é que hai que aproveitar o adversario para lanzarse, para impulsarse. En ese sentido, eu creo que o que temos que facer é aprender da experiencia, saber que os tempos nos que estamos son uns tempos novos, desde logo procurar facer todo o esforzo de conexión coa ciudadanía, escoitar moito e ter claro algunhas cousas fundamentales, e as cuales non
hai por que renunciar porque cambian os tempos, e é que este país ten dereito a ter futuro, ten dereito a defender a súa economía e o seu sistema productivo por enriba de todo, porque a xente galega ten dereito a vivir no futuro en Galiza, e iso ten que ser unha prioridade de calquer forza política, desde logo do nacionalismo. E temos que defender Galiza ali onde teñamos oportunidade de facelo. Por eso queremos sumar forzas para conseguir que haxa unha capacidade de defensa, en concreto no Congreso de Diputados, na vindeira legislatura. E poden defender, por exemplo, os intereses dos pontevedreses sendo presidentes da Deputación de Pontevedra co apoio do Partido Popular? Bueno, as gracias de Louzán son gracias de Louzán, pero non hai nada... Non hai nada? Non cree na oferta de Louzán? Home, non, igual que a de Esperanza Aguirre. Eu creo que Esperanza Aguirre puxo en marcha unha moda de facer ofertas desos caramelos envenenados para despistar, pero obviamente... Pero se Louzán se compromete a que o próximo presidente da Deputación de Pontevedra sexa unha persoa do Bloque Nacionalista Galego, van a aceptar o apoio de Louzán? Non, non, somos serios, somos serios. Sí ou non? É fácil a resposta. Non, imposible. O Bloque non vai coller unha institución co apoio dunha forza política que está nos nosos antípodas, e polo tanto non vamos a caer na trampa de aceptar uns votos para coller de xeito impropio a presidencia dunha deputación. Nós estamos dispostos a dialogar con aqueles cos que podemos ter puntos de encontro, non coincidencias absolutas, pero puntos de encontro. Co Partido Popular, por desgracia, para este país non hai puntos de encontro. Entón, nese sentido, non hai ningunha opción a esa gracia que intenta facer o señor Louzán, supoño que porque realmente o Partido Popular cóstalle sentir esa sensación de perder o poder, esa híbris do Partido Popular e de algúns dirixentes do Partido Popular. Está sendo máis categórico que os representantes do Bloque en Pontevedra, que dixeron non vamos ser categóricos, non vai a ser que dentro de 3 semanas teñamos que ser menos categóricos do que fomos. O que tamén está claro é que o feito de non aceptar esa oferta do Partido Popular non quere decir que entreguemos os votos do BNG a forza que neste momento é a que pode ter unha opción de facer un pacto co BNG sin condicións, e obviamente esperamos que haxa unha negociación razonable para ter unha deputación que non teña nada que ver coa deputación que xestionou o señor Louzán, que sexa unha institución que sexa transparente, que teña un funcionamento de verdade democrático e que, a poder ser, sexa unha ferramenta de reequilibrio territorial e que a maior parte dos seus recursos os entregue aos concellos con criterios obxectivos. A ver, Miguel Anxo Bastos. Eu o BNG non o veo mal estratégicamente, si sabe xogar ben as cartas. En que sentido? O BNG ten unha ventaxa que moitas veces non se esquece. O BNG ten unha organización potente. E sempre pensamos sempre en número de votos, como nos sacamos, e o BNG sí que ten unha organización máis ou menos ben estruturada, potente e resistente e máis ou menos cohesionada. E é unha ventaxa moi grande porque as mareas, de momento, parece unha cousa moi potente, moi forte, pero eu lle veo moitas debilidades organizativas. Non sei se acertarei ou non, pero se o BNG resiste, pode de feito volver a coller boa parte do voto que vai das mareas. Hasta aí ben. E ten outra ventaxa estratégica que se configura a día de hoxe, se non cambia, como única forza nacionalista que hai no país, así, a nivel parlamentar, con forza. E iso tamén é outra ventaxa estratégica. A debilidade, para min, como sempre o digo, que pasa normal, non me fan caso, que sempre o BNG non actúa en clave nacional, actúa en clave de esquerda-dereita. O clivish, como decimos na ciencia política, dominante para ele sempre é a esquerda, e sempre, ao final, non dubidan en pactar con Podemos, con un partido absolutamente, con todos os respetos, con un partido que quero moito, e un par de personas moi dignas, pero un partido absolutamente jacobino, un partido absolutamente centralista, que no seu programa electoral non dubidan reclamar retirar competencias das comunidades autónomas, por exemplo, en materia tributaria e outros ámbitos. E non, con esos cosas empatamos. Ahora, co PP non, porque o PP parece que marcha, ainda que nos de todo. E iso que digo eu, a veces hai que pensar en clave nacional tamén, non hai que pensar só en clave galega. E, por exemplo, se o BNG xogar outras cosas, todo ese voto que vai Ciudadanos cabreado do PP, tendría que estar nas mãos do BNG. Non tendría que estar na outra cousa. Porque hubo un momento que o BNG comíalle voto PP, facía fronteira con PP, e boa parte do electorado dubidaba entre votar PP e BNG, porque son os partidos, digamos, en clave máis o PP, podemos criticar o que sea, pero é un partido moi enraizado no país, e o partido que vota a maior parte da cidadania galega, e o partido que vota cos galegos falantes deste país.
guste ou non guste. O BNG ten máis galegofantes que o BNG. Perdón, o PP ten máis galegofantes votantes que o BNG. En calquera enquisa xo dice. E non, pero eso non é a nación, eso non é así. Entón, sempre estamos a ver que se votamos coa esquerda, non dubidamos, preferimos, por exemplo, a Carmela Silva que a Louzán, non sei por qué. A ver, por qué prefiren a Carmela? A ver, por que prefiren? Porque un é de esquerda, supostamente, non sei onde está a esquerda, e outro é a dereita. Por que prefiren a Carmela Silva que a Louzán? Non preferimos a Carmela Silva. E, de feito, espero que o Partido Socialista sexa quen de negociar a Diputación de Pontevedra no seu conxunto con un proxecto para facer da Diputación de Pontevedra outra cousa en a cual os órganos e as responsabilidades Sí, pero se me está marchando a pregunta da que estaba plantexando Bastos. Si a opción é coincide co análise de Bastos ou non? Porque creo que podemos chegar a un acordo co Partido Socialista e non co Partido Popular, esa é unha pregunta. A outra pregunta é unha pregunta que non podo decir que sí, porque precisamente creo que digamos que iso é algo que espero que non haxa que discutilo nesos términos. Tuco. Bueno, é evidente que hai novos actores no campo de xogo e que iso condiciona os resultados, pero eu creo que a perda de votos do Bloque ten que ver con sucesivas, a perda tan importante de votos, porque tamén tuvo pérdida de votos o Partido Socialista e o Partido Popular, pero son por outras causas. A pérdida de votos do Bloque eu creo que ten que ver, é un factor importante, as sucesivas escisións, as divisións. Eu creo que é unha lei de ferro que as divisións o electorado as penaliza. Non crees, Xavier, que isto ten que ver, ou supón un fracaso do grupo dirixente do BNG, do Partido Vanguardia, da UPG e do seu dirixente Paco Rodríguez, persoa que por outra parte lle teño aprecio persoal, a súa incapacidade para manter a unidade e responsabilidade da dirección. E isto a que se debe? Remato, Fernanda. Non crees que isto se debe a unha posición doctrinaria profunda da creencia na nación inmanente que ven do fondo dos tempos e que, polo tanto, dá igual esperar unhas decenas máis de anos en liberala e que iso está condicionando realmente as estrategias do BNG? Non crees que iso é así? Non, eu creo que, para empezar, o BNG é unha organización asamblearia onde as decisións se toman de xeito bastante colectivo, co cual atribuir a responsabilidade a persoas concretas, desde o meu punto de vista, é excesivo. En todo caso, unha influencia indiscutible. Sí, pero claro, eu creo ganada por méritos propios, non digo o contrario. Eu creo que, desde logo, non é, eu non explicaría a evolución de ningunha organización, digamos, pola influencia que poda ter nun determinado momento unha persoa ou outra. En todo caso, hoxe, desde logo, na executiva do BNG está sentada toda unha xeneración de xente nova, a media de idade de 40 anos, o máis vello son eu, e hai, polo tanto, unha composición radicalmente diferente a esa que tú fas mención, non? Polo tanto, eu creo que ese non é o problema. Outra cousa é que hai que, digamos, hai momentos políticos no que unha organización pode ter máis fácil o ter éxito ou non telo. Eso é algo que non depende necesariamente da vontade nin dos acertos inmediatos da organización. Pode haber momentos onde, digamos, as prioridades que están, digamos, latexando ou dominando a sociedade nun determinado momento, pois están nunhas claves que non son as que definen, digamos, o ADN central dunha organización como a nosa, e iso pode influir nos resultados, pero hai outra cuestión que eu creo que é importante, e é que no tema das divisións en calquera organización nunca son responsabilidade dunha persoa, nin dunha parte. Se me permíteme, Xavier, mención unha brincadeira, seguida descoito a Dina, pero a partir da análise que facía Tuco Cerviño, vostede sabe que hai quen sostén, digo, é unha brincadeira, que hai xente no Bloque que non quere gobernar, que non quere chegar ao poder, que considera que está moito mellor fora do poder, sobre todo despois da experiencia do bipartito. Insisto, é unha brincadeira, un lapsus, se estivera aquí Manuel Fernández Blanco, mellor faría outro tipo de análisis, pero isto saía hai unhas horas da boca do candidato do Bloque á alcaldía de Vigo, que, como sabemos, non acadou representación. Sempre o fixemos, non é nada novidoso, non? E se
E insisto, se tú mezclas a isto o que antes dicen, que un dos obxectivos é que non goberna o BNG, que sempre foi nosa constante, evidentemente, conversas de entrada ten que haber. Iso é impepinable. Bueno, o obxectivo é que non goberne o BNG. Insisto, foi un lapsus, pero que quería traer como consecuencia da análise que está facendo en Tuco Cerviño. Adina. En todo caso, non era o candidato a alcaldía. Ten razón. Sí, a ver, tengo varias ideas aquí, voy a intentar organizarlas lo más posible. Sí. A ver, yo creo que las mareas, más allá de si seguirán o no seguirán como fenómeno en este momento aquí en Galicia, ¿no? Yo creo que el paradigma social que representan sí está latente hace tiempo y está empezando a coger protagonismo ahora. Y no es solo en España, ¿no? Yo creo que en España lo que está pasando ahora es que realmente han llegado a poder de una manera diferente que, por lo menos ahora en las municipales, que en otros países europeos, ¿no? Pero toda la agenda política que ellos traen, toda la agenda enfocada en los temas locales, en apoyo a la economía local, en el apoyo a temas de medio ambiente, por ejemplo, que tengan que hacerse clave como forma de estimulación económica, en todo el tema de estar enfocados a los intereses locales, pero conectados de alguna manera con movimientos similares globales, ¿no? Esto es en este momento, yo creo, lo que les está dando fuerza. Eso es lo que ha partido del 15M como idea y lo que se ha conectado con otros movimientos que llevan tiempo en Berlín y en Barcelona y en otras partes de Europa, ¿no? Que de hecho la Unión Europea misma apoya de diferentes maneras, ¿no? Aunque la dominante política en este momento sea neoliberal. Se ha dicho esto, yo creo que esto está aquí para quedarse, ¿no? Esta idea de estar enfocados y de querer más representación local y más voz en temas locales, pero globalmente conectados de alguna manera. Lo local. Y esto, sí, exacto. Y de alguna manera esto está relacionado con agendas fluidas, como decía antes Lorenzo, ¿no? Está relacionado con movimientos fluidos que no tienen que necesariamente estar organizados en partidos, o si llegan a estar organizados en partidos, pueden llegar a pedir un cambio de sistema electoral en el futuro, ¿no? Y un cambio de sistema político como tal. En ese sentido parece que el localismo está aquí y esto es algo que para quedarse, ¿no? Y esto es algo que de muchas maneras se acerca, ¿no? A la agenda, tal y como yo la entiendo, a la agenda económica y al proyecto que el BNG tiene, ¿no? Y yo creo que en ese sentido podemos hablar en este momento de una oportunidad perdida, ¿no? Que en estas elecciones por lo menos, que no tiene que ser a largo plazo, pero por otro lado los nacionalismos se diluyen cada vez más, ¿no? Entonces, en ese panorama político, ¿cómo piensa el BNG reestructurar su mensaje para estar en esta nueva corriente? Y no me refiero a las mareas, insisto y repito, no me refiero a las mareas como fenómeno local, sino a este nuevo paradigma que está enfocando este proyecto económico y este proyecto político, que yo creo que es bastante, en ciertas cosas, es parecido al proyecto del BNG. De hecho, el BNG creo que mucho antes planteaba algunas de estas cosas que en este momento se están planteando como parte de este movimiento que es, digamos, de alguna manera surge en varios sitios y surge a nivel nacional a partir del 15M y todo eso. ¿Cómo se va a adaptar? ¿Cómo se va a adaptar? Porque en cierto sentido el funcionamiento y la manera de, como es normal, ¿no? En este momento, en este sistema político, el funcionamiento político del BNG es de un partido tradicional, normal, en ese sentido, tradicional no en el sentido en el que lo usan las nuevas fuerzas, ¿no? Sino en el sistema electoral español, tal y como está configurado, y que funciona con esos mecanismos. Pero en este momento, por ejemplo, el asamblearismo, ¿no? Que tú mencionaste en algún momento que esos movimientos asamblearios son difíciles de articular a nivel autonómico, pero es justo lo que gusta de estos nuevos movimientos, ¿no? Es justo lo que atrae. Justo lo que ha puesto encima de la mesa durante muchos años el propio bloque. Sí, lo sé. Ha defendido su asamblearismo también, ¿no? Hay una cierta contradicción en la crítica por una parte y en la puesta en valor por outra, ¿no? Bueno, como se vai adaptar o bloque a ese novo paradigma do que está falando Adina? O paradigma que acaba de describir agora é xustamente o paradigma no que ven traballando o BNG desde hai moito tempo e sigue traballando. De feito, nós, algo que insistimos ao largo desta campaña das municipais é de poñer como exemplo de capacidade para dinamizar o territorio, para dinamizar a economía local, para estruturar e para usar os concellos como elemento de dinamización do tecido productivo e do comercio local, pois iso é o que ven experimentando o BNG ali onde goberna, en Allariz, en Tomiño, en Bueu, en Pollo. A experiencia de Pontevedra a nivel urbano vai na mesma dirección, en Carballo, en Ribadeo, etcétera, etcétera. No solo eso, sino que el BNG lo ha articulado ideológicamente muy bien. Outra cousa, no hai duda. En canto a esa aposta polo paradigma de que o local e de que as institucións locales teñen que ser unha ferramenta para a dinamización da economía a nivel local,
local e, polo tanto, para crear oportunidades de emprego e para fixar población no territorio, ese é fundamental. Eu creo que o gran fracaso do Partido Popular neste país, ademais de que renunciou a defender o autogoberno a nivel galego, está entregando todo á recentralización que se fai desde Madrid, a nivel local desaproveitou as oportunidades de usar os concellos para dinamizar todo o que a Galiza rural, que se está vindo abaixo, se está caendo a cachos precisamente por uns gobernos locais que pasan absolutamente desa dinámica do Xavier territorio. Belce, temos que deixarlo aquí. Moitísimas grazas, de verdad, por acompañarnos esta noite. Estaremos moi pendentes de todo o que teña que ver con ese proceso que se está abrindo no Bloque Nacionalista Galego e tamén con ese proceso de confluencia que acaba de explicitar aquí dun xeito claro. Graciñas, moitísima sorte. Imos continuar adiante.